Ola, aquí estamos de novo con outro vídeo tutorial, neste caso para traballar coas táboas. Imos aprender como inserir unha táboa, como darlle formato e as utilidades que pode ter. En primeiro lugar, decir que a táboa é un elemento importante en Writer, pois sirve para estructurar, ordenar o noso contido ou parte do noso contido, imaxes, gráficos, etc. Non? E, por outro lado, tamén temos as táboas máis numéricas que se comportan como unha folla de cálculo, pois nos permiten inserir fórmulas que nos van facilitar operacións como suma, resta, multiplicacións, etc. Ben, imos ver como podemos inserir unha táboa. En Writer temos varias formas para inserir táboas. A primeira forma sería dende o menú, dende a barra de menú, en inserir, baixamos, seleccionamos a opción de táboa, vedes que ao lado ten o atallo de teclado, en o que correspondería a Windows coa tecla Control e F12, non? Control F12. Ben, se facemos clic aquí, aparecenos a ventá de inserir táboa, onde podemos poñer un nome, podemos deixalo así, ou poñer un nome, decidir o número de columnas, o número de filas que queremos que teña a nosa táboa, e podemos, dentro de opcións, podemos decirlle que queremos que teña un título e si queremos que se repita ou non este título. Esta opción de repetir título é útil cando a táboa ocupa máis de unha folla e queremos que apareza o título en todas as follas. Entón, decimos que se repita o título en cada unha das follas que ocupe a táboa. E podemos decidir que ese título ocupe unha fila, dúas filas, tres filas, as que nos queramos. Ben, outra das opcións que temos é a de non dividir táboa. Isto é para que a táboa non se divida cando rematamos a folla, pero se temos unha táboa moi grande e non lle permitimos dividir, ímonos atopar que non seremos capaces de facer a táboa. Por tanto, isto non sería útil en táboas moi grandes. O deixamos así. E a opción de bordo, podemos decir que teña ou non teña bordo, neste caso imos deixar con bordo. E aquí, en formato automático, aparecenos outra ventá onde podemos elixir un destes formatos que ten por defecto o Writer e se asusta aos nosos intereses, aos nosos gustos, pois o aceptamos, e se non, cancelamos e ya damos formato posteriormente. Ben, imos cancelar. Outra opción para inserir a táboa sería tamén no menú de arriba, no menú de Writer, na opción de táboa, que facemos clic en táboa, inserir táboa. Inserir táboa, como vedes, aparece a mesma ventá que vimos anteriormente. E unha terceira opción, dende a barra de ferramentas, aquí no botón táboa, se facemos clic, volvenos a aparecer como antes a mesma ventá. E a última posibilidade, na flechiña que hai á dereita do icono de táboa, se facemos clic aquí e imos pasando o rato sen pulsar ningún botón, simplemente pasando o rato por riba, nos vai marcando nesta matriz que aparece a táboa que podemos inserir. Neste caso, por exemplo, pois imos inserir unha de 6x7. Ben, facemos clic e aquí temos a nosa táboa. Ben, unha vez que nos inserimos a táboa,
aparece aquí abaixo a barra de ferramentas de Taua, que normalmente é unha barra flotante, pero bueno, a mí apareceme aquí, a barra dende a que imos traballar a maior parte das opcións de Taua. Imos ver un pouquinho por arriba as opcións que ten. Este primeiro botón é para pode servir, como vedes, é igual que o que tiñamos arriba, nos sirve para inserir unha táboa dentro desta, non? Por exemplo, se facemos clic aquí, eleximos este 3x2, aquí vedes, nos aparece outra táboa dentro da cela que estaba o cursor. Ben, despois desfacemos todos estes cambios que non nos interesan. O seguinte botón é o estilo de liña, onde podemos escoller calquera destes estilos que se aplicará a celda que teñamos seleccionada, a fila, a columna ou a toda a táboa sempre que este seleccionada. A maior parte destes botóns, destes cambios, van a afectar a aquela cela ou celas que teñamos seleccionadas ou filas, columnas ou incluso a toda a táboa, pero sempre que este seleccionada. O seguinte é cor de liña, é o mesmo, podemos dar unha cor, como vedes aquí, unha cor na cela que estaba seleccionada, unha cor de liña. Aquí podemos decidir que teña ou non teña bordos. Por exemplo, aquí eliminamos os bordos, a veces queda con unha liña gris que é un carácter non imprimible. Imos deixalo de novo con bordos. Aquí podemos darlle unha cor de fondo, imos elixir unha calquera, por exemplo esta, unha cor, vede como esta cor de fondo non ocupa toda a cela, deixa un marxe todo ao redor da cela. Veremos como dende este menú podemos dar tamén un fondo que sí que vai ocupar todo o espazo da cela. Ben, estábamos aquí en cor de fondo. Combinar celas, este botón actívase cando, por exemplo, temos varias celas seleccionadas consecutivas, non? Vedes que esa se activou e o que fai é convertir esas celas seleccionadas en unha única. Vedes? Se convirte nunha única cela. Este botón é xusto para o revés e para dividir. Se facemos aquí, na xanela que aparece, podemos dividir, por exemplo, en dos, horizontal ou verticalmente, non? Seleccionando calquera das dúas. Facemos aceptar e sabedes, temos dúas celas nesta que tiñamos seleccionada. Este botón de optimizar, cando teñamos, por exemplo, dous filas ou dos columnas seleccionadas, actívasenos o botón de optimizar, que nos permite distribuir as columnas ou as filas, neste caso as filas, que son as que temos seleccionadas, distribuir uniformemente. Como vades ver, se damos a distribuir, nos collen o ancho da fila que temos arriba, que é a máis grande. Se en vez de ter estas dúas temos así, pois das que temos seleccionadas, como vedes, vai cambiando o tamaño. Imos desfacer estes cambios porque senón nos queda unhas filas moi grandes. Ben, estes tres botóns é para colocar o texto na parte superior, na parte centrada, pero en sentido vertical, centrada de arriba a baixo, non de esquerda a dereita, que iso facemos dende a barra de formato que temos arriba, e este para situalo na parte inferior, de acordo? Estes tres botóns colocan o texto en orientación superior, inferior ou centrada, pero tendo como referencia que é a vertical. Aquí podemos inserir filas ou columnas,
Vemos aquí, inserimos unha fila e aquí eliminamos filas ou columnas. Aquí eliminaríamos unha fila. Este botón é o de formato automático, aparece nos a ventá que xa vimos anteriormente, azul, castaño, que o formato predefinido que queiramos, e aplicaríamos a cera. Imos ver como quedaría, por exemplo, con un deles, pois con este, por exemplo, damos a aceptar, sabedes como se aplican as modificacións ao nosa táboa. Imos desfacer isto e continuamos. E somente nos quedan dos botóns, este de ordenar, para ordenar por orden alfabético da Z. Cando teñamos unha lista de palabras aquí e queramos que nos ordene, pois seleccionamos, damos ao botón e nos ordenaría, non? Ahora está inactivo porque non temos nada escrito. Este último botón de fórmulas, neste caso suma, que vai converternos a nosa táboa nunha folla de cálculo. Ben, unha vez vistos os botóns da barra de táboa, imos traballar un poquinho coa nosa táboa. Ben, primeiro imos desfacer eliminar esa fila e eliminar esa tamén, aquela táboa que inserimos aquí, e imos ver como imos introducir datos e como podemos traballar. Nos neste caso imos facer un horario, por exemplo, un horario de clase. Na primeira fila poderíamos poñer o título, por exemplo, pois eso, horario de clase, non? Eu recomendo que para cando sexa un título, pois combinemos todas as celas da primeira da fila para que nos quede o título mellor colocado, non? Iríamos entón aquí, lembrades, seleccionamos, imos aquí á barra de táboa e combinamos celas. Ben, e escribimos. Horario de clase. Ben, na segunda podemos poñer, por exemplo, combinamos estas dúas e escribimos mestre, para escribir o nome do mestre. Nestas dúas podemos combinar e escribir aula, para ver en que aula está, e nestas dúas podemos poñer, por exemplo, nivel. Deixamos esta primeira columna para as horas e nesta fila de arriba para os días. Entón, empezaríamos a escribir aquí, por exemplo, luns, martes, mércores, xoves e venres. E aquí, primeira, segunda, terceira, recreo, faríanos falta outro par delas, cuarta e quinta, perdón, esta unha aquí e aquí. Ben, aquí deixaríamos para escribir as materias que, bueno, non vamos a escribir agora e despois veremos algunha. Ben, unha vez que temos xa está a nosa táboa, imos ver como lle podemos dar formato combinando esta barra de ferramentas e a venta de estilos de formato coa que vimos traballando nestes últimos tutoriais. Ben, como vedes, cando nos temos a táboa, facemos clic en calquera das celas, o estilo de parágrafo e contido de táboa.
temos que mencionar que dentro dunha táboa cada unha das celas que teñamos, estén combinadas ou estén sen combinar, compórtase como un parágrafo. Podemos velo se facemos clic aquí en caracteres non imprimibles, vedes como todos son parágrafos, incluso estes que temos aquí son todos parágrafos, non? Ben, imos deixalo así. Por lo tanto, en xeral, imos a traballar con estilos de parágrafo, de acordo? Ben, o estilo de contido de táboa imos deixalo, imos dar agora un estilo de título, por exemplo, para o noso horario de clase, moi rápido porque xa sabemos como traballar con estilos. Simplemente escollemos, por exemplo, aquí pois este de título de táboa e imos aplicalo directamente para ver como nos queda, despois se iso modificamos. Se queremos unha cor ou un fondo, imos aquí en fondo, engadimos un fondo, por exemplo, así, e cambiamos as opcións que queiramos. Vamos a deixalo así con este fondo, aceptamos. Vedes como aquí tamén o fondo non ocupa, imos facer un poquinho zoom para velo, como o fondo non ocupa toda a cela, deixa un marxe todo alrededor. Imos ver despois outra forma de facelo que sí que nos ocupe todo o espazo que temos, como decíamos antes. Ben, poderíamos dar outro formato a esta. Ben, imos crear un estilo para esta terceira columna, para esta terceira fila, que nos sirva tamén para esta mesma. Entón, imos, por exemplo, se non temos aquí, non sei se temos algún máis, pero bueno, se non temos máis de táboa, podemos crear un tranquilamente. En novo creamos un que poña pois su título de táboa, non? Para nos entendernos. A tipo de letra deixamos por defecto, o fondo imos poñer outra cor máis oscura, un naranja, por exemplo. En aliñamento o imos centrar ao centro e ben, o resto deixamos por defecto. Aplicamos e aceptamos. Ben, imos aplicalas no noso documento, escribimos que era subtítulo de táboa, collemos a regadeira, pinchamos e arrastramos e aquí facemos o mesmo, pinchamos e arrastramos. Ben, antes de continuar, imos mencionar como se selecciona nas táboas, algo que tiñamos que haber feito antes, pero que imos recordar agora. Se eu quero seleccionar unha fila, por exemplo, esta de recreo, me poño aquí á esquerda, xusto ao borde da fila, vedes como o cursor cambia, se converte en unha flechiña. Se facemos clic aí, vedes, se selecciona toda a fila. Se queremos seleccionar máis dunha fila, clicamos e arrastramos sen soltar, e soltamos e seleccionamos as tres. O mesmo podíamos facer coas columnas. Colocamos o rato xusto enriba da columna e facendo clic seleccionamos. Como aquí arriba temos unha única columna que ocupa todo, nos selecciona toda a táboa, pero se tivésemos varias sería como coas filas. Para seleccionar toda a táboa nos colocamos no borde superior esquerdo e vemos como o cursor se transforma nunha flecha que indica cara abaixo ou cara a dereita. Facendo clic seleccionamos toda a táboa. Para seleccionar celas contiguas, clicamos e arrastramos e seleccionamos 2, 3, 4 celas as que queiramos. Se queremos hacia arriba e hacia abaixo, seleccionamos aquí a noso gusto. E para seleccionar celas que non están contiguas, por exemplo, queremos seleccionar luns,
queremos seleccionar a do mércores, o venres e algunha por aquí. Entón, seleccionamos a primeira, facemos clic en control, seleccionamos o mércores, seleccionamos venres, seleccionamos recreo, seleccionamos primeira, seleccionamos mestre. De acordo? Coa tecla control pulsada imos seleccionando as celas que queremos. Ben, isto en cuanto a selección de tabuas na tabua. Ben, imos explicar este botón que o deixamos antes para atrás precisamente a propósito, para ver a diferencia que hai entre darlle fondo dende aquí e darlle o fondo, como vimos antes, dende aquí ou dende estilos e formato. Imaginades que temos aquí a materia de matemáticas e queremos que todas as materias de matemáticas teñan un fondo, por exemplo, azul. Se o facemos dende aquí, vou explicar un pouco a ventá, a fiestra, a xanela que nos aparece. Temos primeiro a tabua que nos dá o número, algunhas opcións, columnas, se queremos asustar o tamaño, bordos para modificar o borde da eliminar ou poñer bordos, e o fondo. Podemos poñer un fondo de cor que ocupe a cela, a fila ou a tabua, neste caso para a cela. E incluso poderíamos meter unha imaxe, non? De fondo. Imos coller unha cor, como decíamos, e imos coller, por exemplo, este azul. Bien, aceptamos e como vedes, se damos fondo dende aquí, dende propiedades de tabua, o fondo, vamos facer un poquinho de zoom, o fondo ocupa toda a cela, non como neste caso que nos quedaría este borde. Entón, se nos queremos que ocupe todo, teremos que facelo dende propiedades de tabua, imos repetilo, perdón, propiedades de tabua, fondo, e elexir o fondo, de acordo? Se nos gusta máis deste xeito, podemos facelo dende os estilos e formato ou facelo dende aquí, dende cor de fondo. Se clicamos aquí, collemos a mesma cor, máis ou menos, esta cor, e vedes como queda o bordo todo alrededor, de acordo? Entón, aí teremos que nos decidir o que máis nos guste. Ben, para ir rematando xa con esta tabua, imos, por exemplo, esta fila combinada, dende aquí combinamos e vedes que colle o formato que tiña a primeira cela. Colle ese formato que le habíamos dado en subtítulo de tabla, non? Rexión laranxa, centrado, etc. Ben, así podría quedar, iríamos enchendo isto de cores e de asignaturas, pero temos aquí, por exemplo, esta cela que, para ver o efecto simplemente, imos quitarlle este borde de aquí da esquerda. Entón, facemos clic aí, imos aquí a bordos e quitamos todos os bordos. Como vedes, tamén nos desapareceu este bordo de aquí que compartía con esta. O ben nos situamos aquí e facemos clic en todos os bordos e colle xa o borde de arriba, ou, para ver como quedaría, desfacemos, estamos nesta, e imos aquí, en bordos, imos aquí, e damos bordo por abaixo, e tamén non o colle. Ben, deste xeito poderíamos seguir enchendo e xogando coa nosa tabua, pero nos o imos deixar aquí e continuaremos noutro momento con outra tabua meramente numérica para aprender a manexar este icono de suma e poder facer fórmulas que nos facilitarán certas operacións.